Señoras e señores, son as 6:33 minutos da tarde. Como todas as tardes estamos cociñando en directo na televisión de Galicia. Como todas as tardes estamos no A Voltas co Prato. Levamos xa moitos programas dicindo non nos seguides nas redes sociais. Mal asunto. Vai morrer alguén por culpa de non seguirnos, te detino. @Voltas co Prato e están penduradas todas as receitas que facemos todos os días do ano e que cociñan dúas persoas pois que hai que aturar. Que queredes que vos diga? Hai que aturalos, xa está, acabouse. Que pasen, por favor, Xulia e Begoña, un aplauso para eles. Sí. É o que me tocou vivir. Isto é como a familia, sabes? Hai xente que che ven de dado e tes que... Eu non sei que estaba falando. Que digo que, a ver, que a min tocou maturarvos. Ah, vale, vale. Ou nos a ti. Pues tamén. Madre mía. Tamén. Nin tan mal, cañotas. Bueno, está mal por min, dis. Sí. Ah, Nin tan mal por nós, digo. pensei que dicías por min. Bueno, como estades? Eu creo que hoxe é un día especial porque chegou o día da cociña internacional. Da Galicia exterior, imos falar. Imos facer unha homenaxe á Galicia que está espallada polo mundo e cociñar algo diferente. Moi ben. Apetece-vos? Claro. Sí? Bueno, Sí. tampouco tan diferente. Bueno. Isto está moi globalizado todo xa. Bueno, xa veremos, xa veremos. Imos ver que nos trae Pili de Santiago. Chámome Pilar Lorenzo. Como hai unhas décadas estive en Inglaterra, concretamente en Londres, vou vos comentar o que máis me chamou a atención. A receita do pastel de carne. Nun molde preparamos a carne picada que a sofreímos antes na tixola. Unha vez sofrita botamos as verduras e logo unha salsa que ali perrens. Unha vez que está todo mesturado, preparamos o puré de pataca. Primeiro botamos no molde a carne picada coas verduras, logo o puré de pataca e logo un poquinho de queixo relado para gratinar o forno. Un poquinho de ovo para darlle ese sabor e darlle tamén ese color tan bonito. Animamos aquí a provedes, seguro que vos hai riquísima. Ata loguiño. Bueno, Pili, cociña inglesa, E isto non coñeciche, pero Isto é de que? De Calixto VI, non? Isto era cando iba a empezar Benny Hill. Sí, isto é Pero de que ano será? Isto é da BBC, non? Mira. Sí. Mira. Ves? Sí. Oxe, vamos a andar así no programa. Vamos a andar así todo o programa, oxe. Hai que andar así, vale? Todo o programa. Bueno, isto é de que ano pode ser? Pois non sei, pero acórdome cando sonaba esa música, Sí. me parecía pa a cama. Porque empezaba Benny Hill. Porque era tiña un rombo. Ah, tiña un rombo. Claro. Tiña un rombo. Bueno, hai moitísimos galegos e galegas que están en Inglaterra, creo que preto de 14.000, se non me trabuco, así que mandamoslle bicos a todos os galegos e galegas que están no exterior, que estamos encantadísimos de que nos vexades, que hai moita xente que nos ve. Pero Pili de Santiago preguntaba polo seu pastel de carne. E a min gustaríame saber a Xulio, que tamén estivo moitos anos, naceu en Euskadi, estivo moitos anos fora de Galicia, agora está aquí. Que vai facer el para Pois un sorprender? pastel de carne, cañón. No! Sí. Saltou a noticia. Moi parecido ao de Pili. En serio? Sí. Pero, bueno, cambio simplemente prácticamente a presentación. É un ingrediente no recheo. Nada máis. Dous. Moi rico, moi sinxelo e moi típico É moi inglés. É moi inglés. É moi inglés, é moi inglés. Sí. É a nosa querida Begoña Vázquez. No, eu fago unha tarta. Mrs. Begoña, non? Sí, Mrs. Begoña. Vou facer unhas tartiñas que poñen jam tart, se chaman. É unha tarta que poñen co té. Oh. Unha tarta de mermelada. Eu vou usar neste caso albericocas que están agora en De temporada. Vaime perfecto. A ver que lle parece. Queen Begoña soa ben, Sí, a verdad que sí, Como Elizabeth, non, como a reiña Sí. Isabel, pois Queen Begoña. Queen Begoña the second. Perfecto. Aí No, está, the máis first, grande. the first. Bueno, pois the first, neste caso. Cociñamos cociña inglesa hoxe, Galicia Exterior, no Voltas co Prato, a ver como vai sair isto. Quedamos con Xulio Mato. Vamos alá. Macho. Veña. Welcome. Welcome. Veña, Mira. pastel de carne, non? Mira, o meu pastel de carne é moi sinxelo. Leva tres cousas. Leva a carne, No. lóxicamente. Leva carne o teu pastel de carne. Leva carne, leva un sofritiño de cebola. En vez de tomate frito como Pili, eu vou botar un tomate enteiro deste que ven en bote, vale? Ajá. Porque me gusta a textura que lle dá. E vai levar un poquinho de mazá asada. Non é nin compota, nin é mermelada, nin nada. Simplemente vamos quitar a carne, vamos a esmagar unha manzana asada. Oye, para a xente que estea preguntando na casa, porque ao mellor din, sí, pastel de carne, pero que carne? É carne... Pero mestura, porco, tenreira? Porco e tenreira. Ah, vale, unha mesturado, mestura, vale. sí. 50-50. No, 60-40.
65, 35 en 65 realidad. de 65 tenreira. 35 de porco. Claro. Vale, moi ben. Eso. Veña. E despois surcitos. Despois No, home, non. Carne Veña, picada. dalle. Bueno, vámoslo a facer express. Entón, para facelo express, o primeiro de todo, vamos O a poñer... puré. Sí, moi rápido, xa verás. Vale. Non vai haber nin imaxe televisiva, nin nada. Puré de pataca De express. momento, Vamos a de facer un momento, puré vale. rápido, eh? Mira, salgamos un poquinho a auga e poñémola a tope, A o lume a ferver. tope. Moi Entón, cun relador o que vamos a facer, en vez de cortar en nada, vamos a relar por este lado, por eso. Vale? Porque desa maneira damoslle máis superficie de cocción á pataca Coce e menos... antes, non? Claro, vai cocer rapidísimo, en 3-4 Claro. minutos está cocida. Vale, vale. Entón o que fas é relalas todas e tiralas aí. Eso, vamos a tirar aí e deixámolas cocer, pois eso, 4 ou 5 minutinhos están cocidas. Que interesante, pois a xente da casa, por favor, que nos chame 664-4834-19, chamádenos. Estivestes en Inglaterra, si, gustache a cociña inglesa, cociñas de xeito inglés na casa, pois este é o teu programa, 664-4834-19, chamade a voltas co prato e recordade que repartimos cartiños, 50 euros dunha vez e 50 doutra para o que este máis atento á nosa pregunta English question. O que Hoxe este vai máis ser a máis. English question, a pregunta inglesa. Bueno, en inglés cuesta, isto en realidad é un pie. É un pie. É un... Un pie. Carne pie. Chamase É pie. un pastel de carne, un pie. Pie é pastel en inglés, non? Sí, Creo, sí, creo non sei que é. Begoña que fai. Begoña fai a nai. Xa está. Ya está. Cañosa, deixa os chistes. Sí, sí. Non é o teu. Xa está. Mira, Relamos ves, pataca. Unha como, vez que como relamos estes son meus moldes, pois máis ou menos xa calculamos, pois vou Vale. relar outra simplemente e xa boto aí a cocer. Xa, despois de relar, simplemente Esa- botar. claro. Vemos que isto xa está collendo temperatura, isto que está Eso cocindo é. aquí Xulio, o sea que está... E poñémonos fervendo co sofrito. Mira, Moi este ben. xa nos vale. Xulio. Vale, Entón, bota aí. vamos a botar aí. Moi ben. Claro, isto ten que cocer rapidísimo, porque sempre Eso vai nos cocer moi queixamos- rápido. Sempre nos queixamos de que pataca si é grande ou tal, que lle costa Claro, cocerse por de feito, dentro, moitas ademais, veces, así. moita xente compramos, que eu incluíme tamén, o puré de supermercado. Sí, en Pois, realidade e é ao fácil. final vai nos levar prácticamente ao mesmo tempo e sabemos o que estamos comendo. Ah, vale. Vale? E onde é a pataca? Coristanco? Sheffield? Se non é de Coristanco, é da zona. Sí, Londres, non? Será, como é? De Brighton and Hove? Esa. Xusto. Mira, Xusto, entón, dale. o sofrito vai levar un poquinho de aceite de oliva, Moi ben. un poquinho de allo, unha cebola. Un pouquiño de allo. Como fas ti, metelo así? No, Vale. vámoslo vale. picar. Vámoslo picar porque este sí que ten que repartirse polo... Vamos a facer un guisiño ca carne picada. Que rico pode estar iso, Home, Pastel claro. de carne. Pastel de carne. Pastel de carne con carne galega, Sí. Claro. O sea, É un pastelín, é un pastel ao inglés xeito inglés, pero con produto galego. con produto galego. Moi ben, claro. moi ben. Claro. Supoño que será interesante disto que vai estar ben guisadiña a carne. Bueno, a carne vai estar ben guisadiña porque é carne moída. Despois vai botar ese pureciño aí ben Mira, feito. despois voulle botar, igual que pili, un poquinho de salsa perrins, un poquinho de sal, un poquinho de pimenta e ese tomate. Salsa perrin xa tivemos no programa, pero recordamos ya a xente que é a salsa perrin. Que é unha salsa inglesa que hai no supermercado que lle dá... é unha salsa que ten moita especia. Ajá, moi especiada. Moi especiada, pero é moi característica, ten un sabor moi característico dese tipo de cociña. Tanto moita cociña hindú tamén a leva, algunha cociña asiática tamén empeza a incorporar. Teño medo de que Nos me choren cada os vez ollos. o metemos máis. Teño medo de que me choren os ollos aquí mentras picas cebola, así que vou marchar con Begoña Vázquez. Bueno, ves, Queen Begoña. En tiriñas e a Que guai. pochar, e na máis. Vale, por veña, pochando. Queen Begoña, que tal? Que tal, cañotas? Moi ben. Espera que chego. Queen Begoña, como estás? Maravillosamente ben. Todo ben? Mellor que a ti. Pero estou mal xa de serie. É de serie, é de Ya sabes. Mira, o albaricoque, Albaricoque, este é daqui. Non é... Este non de é- aquí, sí. Non é inglés. No, estamos en temporada, mira que maravilla, Mira que que colorciño rico. ten. Moi Xa ben, solamente moi ben. así, mira. Ti vas Vou- facer vou unhas facer unha mermelada. Tortiñas de, sí, Unhas tortiñas de tortiñas marmelada, de non? sí, Desto de que se mermelada. acompañaría co té. Co té, En inglés aquí sí. podemos acompañar co café, si É que co café, co té, co chocolate ou co que nos Ou dea co gana. vermú tamén. Co vermú Se tamén fai vale. falta. Moi ben. Mira, cortei no pequeniños, sin dadiños, vale? Sí. Son albaricoques. Voulle meter as carabuñas tamén. No. Sí, porque lle dá sabor, vale? Entón vamos facer unha mermelada sempre Pero que esto facemos, pero esto depois quita quitámolo, despois, no? porque vamos a triturar. Atención ao truco de Begoña Vázquez, hoxe unha volta co prato, eh? A carabuña da fruta ten moito sabor. Pois xa está. Moito. Facedille caso a Begoña, costade. Por favor, botadille a carabuña cando facades marmelada. É que... Claro, é como o guaso do xamón. Tamén ten sabor, É non? verdad, o oso do xamón para cocer
De todo. De todo, para facer un bo caldo. Moi ben. Mira, Que máis? que lle boto? Mínimo un 35% de azúcar por kilo de froita, vale? Vale. Entonces, se botas un kilo de albaricoques, pois uns 350 gramos máis ou menos de azúcar. Moi ben. Vale, é para conservación. E despois vamos a botar o zumo do limón. Un pouquiño de limón. O mermo, un ácido, consérvanos. Perfecto. Entón, vamos a botar ese punto ácido, vai vir genial. Esta froita, Oix, eu creo que isto merece velo Pili, non? cando queiras. Sí, chamámola. Perfecto. Por favor, señoras e señores, que veña que nos acompañe Pili de Santiago. Un aplauso para ela. Si sai, lo mellor non sai, Pili non sai. Vámola chamar outra vez. Que veña, por favor, Pili de Santiago. Que tal, Pili, como estás? Moi ben. Estás ben? Sí, sí, estupendamente. Vamos un pouco seguindo o teu consello inglés. Perfecto. Vale, a ver como nos saen as cousas. Moi ben. Vamos ver o de Begoña. Vente por aquí. Vale, Vente por veña. aquí. A ver, contalle por que ti non lle fixeches caso. Ela dicía un pastel de carne. Hola, Pili, que tal? Hola, Bego. Eu tiña unha proposta A ver, doce dime pa cal é. Pili. Pois é unha tartiña que se toma co té, é unha tartiña, unha jam tart, que é unha tarta de mermelada. Eles fano moito tamén con cereixa, pero eu neste caso decanteime por o albaricoque porque está moi en temporada e a min é unha froita que me encanta. Que che gusta. Sí, entón estou facendo a mermelada que leva por máis ou menos sobre para un kilo de albaricoque, botelle 350 gramos de azúcar, un medio limón exprimido e deixelle as carabuñas porque a carabuña potencia tamén moitísimo sabor. Eu non sabía que isto, ben, eu tampouco O da sabía, caramuña acaba de me deixar alucinado. Pois sí, eu tampouco sabía, verdade? Pero bueno, despois vai os quitar, vai os Pois hai que quitar. quitar e trituralo. Sí, sí. Pero bueno, hai licor de carabuñas, Sí, no, si eu xe... O sea, hai licor dos osos, Licor das caramuñas. sí, das propias carabuñas. Sí. Bueno, alucino. Sí, da carabuña da cereixa, da carabuña do melocotón. Mira, entendo que a túa torta leva masa. Exactamente, sí. E a masa van a facer ou... Vou non facer. Pois non sí. che vai chegar o tempo, Sí, malo será. Oh, tranquila, Tranquila, Flash. Eu son rápida para masas, eu fago che rápido. Cuidado, vainos mostrarnos un pouco como Sí, vas un facer pouquiño, ou vamos mira. con Xuli? Mira, Sí, 300... veña. Leva 4 cousas, Vale. É unha masa como de galleta, tamén podese parecer a unha masa quebrada. Pili, podes vir por aquí. Sí. vente. É o que leva Así vexo mellor. 175 gramos de manteiga, 350 gramos de fariña, empuxamos cun pouquiño de leite e 2 culleradas de azúcar. E despois non leva moito 2 xemas, vale? Vale, Entonces, o primeiro que facemos é como se fora o tipo crumble, facemos unha masa con fariña e manteiga e o azúcar, e depois voulle botar as 2 xemas ao final de todo. Vou empuxala cun pouquiño de leite para que me quede suaviña e Xa, é unha parecido escama a unha- de sal para darlle... É parecido a unha crebada, non? Sí, é parecida, pero non chega a ser leva as igual. mesmas cantidades, claro. Vale. É unha especie de masa de galleta. Moi sinxela de facer, xa verás, fais en nada. Ala. Bueno, pois mira, deixámoste aí traballando e vamos Mira. ver a Julius. Moi ben. Vamos ver ao señor Mato. Pois veña, imos a... Hola, Cando nos Pili, movemos, Hola, hoxe que tal? movémonos estilo inglés. Bueno, eu sí que che fago caso, Pili? Pois moi ben, Mira, estupendo. aquí estou cocendo unha pataca relada para que me coza rapidiño, porque xa sabes que aquí temos pouco tempo. Sí, Entón, nada, en 5 minutillos vamos a ter xa lista. Porque vai facer un É para o puré. puré, vale? E aquí teño o meu guixiño, que teño a cebola xa que está casi pochada, entón vou botar agora este tomate troceado, que está super rico. boa pinta. Está a punto de empezar a época do tomate, mentras non teñamos o propio, pues, vamos co de conserva, que é fabuloso. Vamos a deixar cociñar un pouco e vou engadir a carne, vale? Eu escollín a carne picada porque me gusta como queda despois compactiña, Sí. Entón, penso que vai quedar moi ben. E aquí xa quitei a carne a dar mazás asadas, porque voulle poñer puré de pataca, un pouquiño de mazá triturada tamén asada, masa así picadiña, Moi ben. o guisiño de carne, pero en vez de botarlle queso por riba, vou no cerrar con masa follada, vale? Vou facer un pai destes que se ofertan nos pubs e así, son pequeniños, non son tan grandes, son pequeniños para 1 ou 2 persoas. Bueno, a ver se che gusta, eu penso que é moi resultón e moi... Espero que sí, eu supoño que sí. Teño entendido, Pili, que ti estiveches nos 70, non? A finais dos 70, Sí, a máis finais ou dos menos. 70, sí, Bueno, sobre 75, 76. Eso ten que ser un choque cultural tremendo. Moi forte, a Que foi, verdade que que foi o sí. que máis Pois chamou a mira, atención? o que máis me chamou a atención foi chegar, encontrarme no metro con esas galerías subterráneas tan enormes, tiñes que camiñar, e logo atoparme cos mozos Claro. novos
coas crestas punkis de colores. O sea, Claro. eso era flipante. Claro, porque ti viñas de aquí, de Eu viña Santiago. daqui de Santiago, non había un pelo de color nun home, claro, estábamos coa dictadura Canta ainda. xente podía haber en Santiago daquelas? Non chega, pois non sei. Era unha vila grande, pero unha vila grande, non sei pero- exactamente, pero vamos, unha vila grande, así. Que pasada. Entón, era moi forte. O cambio era brutal. E sobre todo, para min era iso, os pelos de colores. Aquí era impensable un home con ni unha muller con pelo Claro, vermello ou verde. Ali sí, Que pasada. era así moi curioso. Pois son os non? contrastes culturais que tamén é o bonito, non? Das sociedades Sí. e dos países e das cidades. Vouche pedir, Pili, que me digas cal das dúas pensas que che pode gustar máis ou te pode sorprender, pero despois vas probar, eh? A ver, eu gústame comer ben, por lo tanto, os dous deben de estar Xa. boísimos, pero eu son un pouco larpeira demais. Claro, Hombre. ese é o meu gran problema, Pois- que me gusta doce, Pois entón non sei. vamos dar un mini punto a Begoña, de momento. Pois De momento, mini punto para Begoña. Vouche pedir que vayas á zona de sufridores, que te sentes ali, despois Vale, chámote, vale? vale. Veña, un aplauso para Pili de Santiago, que está con nós con a Voltas co Prato. Estivo na grande Inglaterra, eh? Mira, mientras falabas xa fixen a masa. Tías moito, eh? Tías moito. Ves como queda? Mira, pai, eu creo Ahora, que... Mira. un reposiño de 30 minutos, como sempre che digo, nas masas é moi importante. Sempre reposen. Eu digo, que a xente que chame da casa vai querer falar da tua masa. Moi ben. Seguro. Mili, que tal? Boa tarde. Hola, boa tarde, que tal? A ver, que che parece a masa que está facendo Begoña? Riquísima, unha das miñas favoritas. En serio? Ah, por Dios, pues sí que estuve Sí. acertado. Gracias. Que dixo Xulio? Xulio estaba protestando por algo, non? Que digo que sí que estuve acertado, oxe. Sí, estaba No, clavando, que non se Toda queixe, clavando. que o seu cottage pie tamén me encanta, oíste? Gracias, ainda boa. Mili, ti estiveches en Inglaterra, non? Sí, eu nacín ali, naciches criei ali. Oh, e hasta que ano estiveches? Pois, hasta que terminei de estudiar na universidade no 2002. Pois tes un galego bastante como da estrada, non? Pois sí, claro que sí, porque meus pais se encargaron de que, aínda que estivéramos fora, e que eu estivera moi en contacto Que chulo. evidentemente, ca cultura inglesa, que tamén non perdera contacto ca cultura galega. E despois dime por amor, e o meu home galego, así que mira. Bueno, pois mira que ben. Pois nós encantadísimos de recuperar a unha galega que naceu alá e volveu para Galicia. Un Hombre. bico moi grande, de verdade, Emilia, gracias por chamar. Nada, gracias Veña. a vos. Gracias. Chao. Biquiños. Bicos, chao. Es que bonito, é? Sí, É que precioso. bonito. É precioso, é verdade que é precioso. Deixas a masa repousando, Deixo a non? masa 30 minutos de repouso, sí. Pois vámoslle contar a Galicia cousiñas porque a Gran Bretaña xa sabedes que está formada por varias islas e iso, obviamente, influiu de xeito determinante na súa gastronomía. Para empezar, son diferentes e famosos por facer as cousas ao seu xeito. Sí, dende primeira hora, O seu almorzo máis clásico é coñecido por levar fabas, ovos, salchichas, un completo. Se podedes probar de algún domingo que non teñades cousas que facer. E xa logo para comer, guisos potentes, pastéis de carne de diferentes estilos, afumados, queixos, conservas. En xeral, unha cociña de produto de proximidade, sinxela e ben elaborada, que non sempre tivo o recoñecemento que merece. E sí, para as sobremesas tamén teñen auténticas maravillas. As súas marmeladas e confeituras de froitas son espectaculares. E con elas fan pastéis, tortas, unha maravilla. Se podedes ir por ali unhas vacacións. E se non, probade a cociñar as nosas receitas. Xa sabedes onde están. En @voltas co prato, sempre penduradas. Vamos ver que fai Xulio pastel de carne mato. Como vas? Pastel de carne triunfador, además. Triunfador, eh? Bueno, estás ben. Mira, ves? Ahora, simplemente escurrindo Sí, a coando pataca, aí, non? ves? Xa temo lo puré. Ah, amigo. Xa está listo. Ahora vamos a aderezar con un poquinho de aceite tamén. Oh, que rico. Podemos utilizar manteiga, pero bueno, xa que estamos... Bueno, mira toda a pataca que botaxe no que quedou, eh? No, bueno, non era tanta que está Bueno, arreglada. mermou bastante. No, que va, hombre, que va. E, Bueno, vale, pues sí mermou, cañata. non lle mintas a Galiza. Non lle minto a No. Galiza, pero tampouco lle mintas ti, que non mermou. Mira, entón agora vamos a empezar a montaxe xa. Vale, pareceme ben. Mira, o guiso tamén xa o temos, Que rico, tengo... Que rico, que rico. Por que non se fará máis aquí pastel de carne? Pois porque é típico inglés, cañotas. Pero podíase facer aquí, eh? Bueno, pero vamos a ver, carnes que temos se aquí- se empeza a facer máis. Pastel de tenreiro galega. Buah, este é, Este Pastel de tamén. boi. Pastel de vaca bella. A ver, eso pode ser unha maravilla, eh? Home, pois sí. Ou non? Que sí, Veña. que sí.
Dalle aí. Mira, masa follada. Entón, o primeiro que vamos facer é esta é unha masa comprada, lógicamente, Sí. Porque non me dá tempo de facer todo, senón. Xa. Entón, vamos a cortar. Vexote un pouco agobiado, non? Vexote un No, pouco no, estou agobiado. No, vou cortar o papel. Vas cortar o papel. Apura, que non che chega, non che chega. Xa está, sí, Non sí che que me chega, chega, Xulio, non che dá sí que me tempo. chega, xa No, está, xa no. está. Estás nervioso? No, estou nervioso, hombre, non me poñas ti. Mira, forramos os moldes todos. Vamos a facer dous, Pastel de carne. pastel de carne. Pastel de Entón, carne, mira, como vas facer? Vamos a, xa que temos aquí o papel, vamos meter dentro a nosa masa follada. Deixamos que sobresalga así polos bordes, Vale, porque así podemos pechar despois. que guai. Vale, isto como vai levar un pouquiño, vouche facer un completo, vale? Mira, vamos ir. Vas facer unha despois e o outro. Despois hago facendo outro, así pode seguir. Faime chiste que o vayas pechar por riba, porque tamén é unha cousa que non é moi normal aquí, echar as tartas. É porque Non sei, non pechar sei. as tartas, bueno, é un pastel. Sí, que me gusta. Mira, empezamos que co pastel, vamos Vale. a sentar ben. Primeiro botámoslle o puré de Primeiro botamos pataca. o puré. Ahora vamos a botar un poquinho desta, vamos a botar mitad, xa que temos pa dous. Da Esta mazá. mazá asada que está simplemente, como che dixen, machucada. machucadiña. Está machucada co tenedor, Repartímola así ben para coller en todos os bocaos un poquinho de mazá tamén. E ahora vamos completar co guiso de carne, que ten que ir ben prensadiño, Corre. ben apretadiño, para que nos faga un poquinho de corpo. Que rico, que pinta ten, Boa, Isto está buenísimo, cañotas. Inda que non triunfe como a como a Begoña. porque casualidade, Eh, somos todos larpeiros hoxe. E isto entendo que ten que ir ao forno, non? Isto ten que ir ao forno, ao mesmo tempo que unha masa follada, uns 25 minutos, a 190, 200 grados. Aí xa vale? estaría, unha vez que sai, deixalo refriar Eso. para comer, non? Eso, Vale, entón, vale. agora vamos a poñer a tapiña, vamos a recortar un poquinho do sobrante, Bueno, e vou cerrando. perfecto. E se queres ver a Begoña, tes que ir, pois non? Pois deixamos Ves, a mira, Xulio pechando ahora e marchamos ca nosa simplemente vou Begoña. pechando. Veña. Veña, ten Vale. pintaza, Sí, ten sí, pintaza. isto queda moi rico. Vai ir ao Ocho forno, sellos. marchamos con Begoña Mac. Veña. Hola, Queen Begoña. Hola. Queen Begoña. Xa tiña masa aquí. Mira, Che, ven para cá. estou aquí. Mira que rico. A ver. Corto co mismo molde, vou no aplicando así ás paredes. Eu sempre, para meter nas pedras, uso un poquinho, un cachiño de masa, porque así non se me rompe tanto a masa, sabes? Colles un cachiño e Esto vas que faz, apretando. botaslle directamente a marmelada. Agora vamos a botar, vámoslo pinchar, un pouquiño. É unha masa que non necesita precocción nin nada, vamos a botar directamente. Nada máis repousa, xa vai así despois, Repouso, non? sí, vou facer 4. E mira, así. E por Aí riba vai. marmelada. E agora, Nada sí, máis. esa non a triturei aínda, pero teño que esta xa preparada. Ah, vale. E agora vámola a botar. Uau, que pintaza. Aí está. Uau, e que ademais o bo é que a marmelada está feita con albaricoques de verdade. De verdade, Non é, sí. non é mercado, non a compraches. E agora, non a comprei, fixe. Claro, claro. Mira, e agora É correcto igual. o que fago é metela no forno, claro, metela no forno. E Vale. cando este dourada a galleta e empeza a burbujear Xa está. a mermelada, está. Perfecto, vale, Está pois temos xa os dous cociñeiros en marcha, vamos ver que opina Pili, vamos co público da Voltas co Prato. Veña, música outra vez, Pali. Aí está. Vou. Hola, que tal? Podedes aplaudir, non vou andar eu só. Veña. Hola, Pili, como estás? Ben, A ver. aquí mirando. Estás mirando, non? Sí, claro, a ver como E que fan. ves? Ui, vexo que o fan moi ben. A verdade é que teñen moita experiencia cociñando, ti crees? Eu creo que sí, os ingredientes son estupendos. Están casi para levar a nacionalidade inglesa. Bueno, pues eso es un pouco A máis mellor un pouco complicado. máis complicado, Un pouco non? máis complicado, sí. Pero bueno, nunca se sabe. Nunca se sabe. Non? Ao mellor, Nunca se de sabe. repente, sorpréndenos, eu que sei. E sí, e aparte Saben con ela. todo o historial de reis ingleses. Por exemplo, Nunca se sabe. nunca se sabe, claro, eso nunca se sabe. En galego, ademais, mellor dito así. É verdade, nunca se sabe. E digo eu, estabas dicindo ti antes que, inda que traes pastel de carne, eres máis larpeira. Sí, Por eu sou que? un poquinho máis larpeira. Pois non sei por qué, sempre me gustou máis o doce. Sempre máis co picante ou salgado o doce. Ves? Sí. A mí máis que o picante tamén, me gusta máis o doce. A verdade é que somos unha familia de larpeiros, Sí, Todos somos larpeiros somos, na miña nós casa. tamén, son os fornos, teño que marchar, Pili, son os fornos que están Ah, soando. vale. Un aplauso para Pili que está con nós con a Voltas co Prato. Veña, vamos alá. Non paro, Non paro neste programa. Non paro neste programa. Eso que non che puxeron a música, Pero ainda así eu son un home apurado. Sí. Sí. Veña, vamos sacar os dous aves do forno. Tades? Veña, Canto tempo pasou o teu?
15 minutiños. E o teu? 25, máis ben. Pois 3, 2, 1, abrimos os fornos da Voltas co Prato a ver que sai daqui. Aí está, mira, venche BBC, A recende ben, a ver. Hola. A ver, mira. Galicia. Temos un pastel de carne por unha parte e por outra temos esas... Como lle podemos chamar? Tortalet? No. Chámase jam tart. Jam tart. Sí. Jam tart. Claro. De albaricoque. Tartilla de mermelada para o Tortilla de té. mermelada. Porque se Que me que rico. sinxela. Tache queimando. No, pero me pesa un pouco. Veña, imos empratar. Quedamos aquí con Xulia a ver como emprata a súa tarta de carne, pastel de carne. xa que é maxia, ves, non queima. Claro, mira que Bueno, chulo. vamos Quedaron a sacar super aquí. chulos, Sí, quedaron. Quedaron moi bonitos. Eu creo que podemos facer a pregunta de concurso, Xulio Mato. Bueno, a repartir perfecto, 50 eurinhos. Veña, francamente. imos alá. Que dous purés fixo Xulio para o seu cottage pie, como se di? Cottage Pasteliño pie. de carne, millón. O pasteliño de carne. Que dous purés fixeches? De pataca e de mazá. Estás seguro? Segurísimo. De que é diso? De pataca e de mazá. Bueno, pois 664 Mira, 4834 19 chamade a Voltas co Prato, 50 euros. Resposta de pataca e de mazá, os dous purés de Xulio. Fixadevos que preciosidade nos Mira fixo. que chuladiña, Fixadevos que bonito. E o máis impresionante é que por dentro está recheo de carne. Claro. De carne. Se o chego a saber, boto algo doce, mira. Hai aquí un cacho de porco galego, de algunha casa de Galicia. Sí. Unha vaca de carne Algún tamén. becerro tamén. Sí, dun becerro. Sí, No, quedou moi ahora chulo. vou rematar o Vamos ver vou como rematar o quedou de empratado, Begoña. Ti sigue co cañotas. teu, Vou sigue. rematar o empratado. Sí, marcho Mira. con Begoña. Que fixo? Non o mira, puxo a bandeira. Esa é para gañar, Vou polo, Esa é para gañar. No, eso é para ubicarnos. Vamos ver o de Begoña. A ver, Begoña, que bonitas. Pois listo. Botelle un pouquiño desa mermelada así por dentro. Que por encima. maravilla de Begoña Vázquez tamén, Ala. Moi ben. Lista. Moi ben. Bueno, vamos a dar un aplauso aos cociñeiros porque fixeron dúas cousas espectaculares. A verdade é que sí. E chegou o momento de que se levante Pili de Santiago, por favor, ven que chegou o momento de probar. Dadelle outro aplauso tamén a Pili, xa que estades. Aí está. Por favor, Pili, colócate aquí. Que pintaza, Colócate aquí. madre mía. Tes un salgado e un doce, non te podes queixar, Guau, non. Bueno, empezaremos primeiro entón polo salgado. Pois como queires ti, Vamos como alá. queires ti. Señoras e señores, dous pratos ingleses típicos, ingleses. Temos o cottage pie, os pasteliños de carne e tamén as tortiñas de albaricoque que fixo a nosa queridísima Begoña. Imos alá. Pois, Roberto, bueno. de Segovia, que tal? Boa tarde. Jolín. Boa tarde. Pero de Segovia non és. Meus pais son do Rosal. Son do Baixo Miño. Bueno, pero ti vive... Pero eu vivo en Segovia. Naceches xa en Segovia ou non? Ou naceches aquí? Nací en Valladolid. Hola, mira ti, De todos os sitios, és. É unha boa mezcla, pero eu vou todos os veráns ou as vacacións a Galicia, O Rosal. ao Rosal. Bueno, Onde está o mellor viño. Que bonito, que bonito. Por mira, por 50 euros que che vamos mandar a Segovia, que dous purés fixo Xulio para o seu cottage pie ou pasteliño de carne? De pataca de mazá. Moi ben, 50 euros que marchan para Segovia. Enorme. Un home que naceu en Valladolid, de pais do Rosal e que está en Segovia. Que maravilla. Mandamos un bico grande. Vale. Veña. Muchas gracias. Un bico. Chao, hasta loguiño. Hasta loguiño, chao, chao. Chao. Bueno, Probados os dous. Espera. Non me digas nada. Non digo nada. Non me digas nada. Probados os dous están? Espectaculares. Bueno, boa palabra, gustanos que este rica a comida. Gustanos que este rica a comida aquí no Voltas co Prato. Pois Pili de Santiago, despois de probar as dúas receitas dos cociñeiros a traer receita inglesa ao programa, además maus, quen gaña o a Voltas co Prato do día de hoxe? A ver, eu daríalle o premio os dous. Xa. Xulio Diría que os dous, porque ou están Begoña. riquísimos. Pero bueno, eu decanto-me entón un poquinho polo 12. Entón, Bego. Begoña!